Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información nesta xornada de venres día 26 do mes de Nadal, do mes de decembro, despois de pasar precisamente onte o día de Nadal. Imos ca información para falarlles do que queda aínda da programación do Nadal que programa ou que organiza o Concello de Cerceda. Están a tempo aínda de anotarse a carreira San Silvestre. Falaremos da oficina de rexistro de número clave que ten o Concello, útil e que poden solicitalo achegándose a casa do Concello. Recordaremos un día máis. Tamén o Concello de Cerceda reforza o programa de envellecemento activo para as persoas maiores para o ano que ven. Entre eles está a Loumiños, da que falaremos. Tamén do Servicio de Terapia Ocupacional e da ITV de Turismos, que se pode pasar o mes que ven aquí en Cerceda. En canto ao tempo, as previsións para estes próximos días xa de Nadal e de que teremos tempo seco, con pouca precipitación, algo de sol e, sobre todo, fresco, tempo frío. Como decíamos ao comezo do informativo, aínda quedan pendentes actividades previstas para estes días inmersos en pleno Nadal. En concreto, o máis inmediato que temos é para este domingo, pasado mañán, día 28, domingo, temos un espectáculo de maxia para toda a familia con Joshua Kenneth. Será ás 12:30 no Auditorio Municipal de Cerceda. Insistimos, con entrada gratuita, teñen que achegarse ali ao Auditorio Municipal e disfrutar do espectáculo de Joshua Kenneth, que será ás 12:30 este domingo, día 28, no Auditorio Municipal de Cerceda. E logo, máis adiante, xa co inicio do ano novo, o xoves día 1 de xaneiro de 2026, durante toda a mañán, de 9 da mañán a 2 da tarde, o Concello de Cerceda organiza nos campos da feira de Cerceda e da Silva un chocolate con churros gratuito para todos para comenzar ben o ano este 1 de xaneiro, xoves 1 de xaneiro, de 9 da mañán a 2 da tarde nos campos da feira de Cerceda e da Silva, chocolate con churros gratuito. E queda pendente para o día 5, víspera de Reis, a cabalgata e a recepción dos Reis Magos no Auditorio Municipal de Cerceda, tamén con chocolatada que acompañará a este acto. As previsións, se o tempo o permiten, é que haxa unha cabalgata que percorra o Concello con saída ás 4 da tarde diante do Concello, con paradas no Parque Infantil da Lousa, no Xalo, con paradas no campo da Festa de Meirama, nos campos de Alga e na Baixa, nos campos de Alga na Baixa de Cerceda, no campo da Festa de Queixas, no Cruce de Xesteda, no Adro de Rodís, no campo da Feira da Silva, en San Vicenzo e no campo da Feira de Cerceda. Un percorrido por todo o Concello, para logo achegarse o Auditorio Municipal de Cerceda, onde terá lugar a recepción das súas majestades ás 7:30 da tarde. Será todo elo no auditorio. Están a tempo a anotarse a carreira San Silvestre que o Concello organiza por segundo ano consecutivo e que ten moito éxito de participación. Xa son casi 300 as persoas anotadas para disfrutar da San Silvestre do Concello de Cerceda. Teñen que anotarse, aínda están a tempo, na web ccnorte.com. Ali buscan a carreira San Silvestre Concello de Cerceda e se poden anotar. É gratuito para todos, agás para os adultos, onde teñen que pagar 3 euros como donativo para o Banco de Alimentos. Será o domingo 4 de xaneiro, lembramos a data, domingo 4 de xaneiro, primeiro domingo do ano 2026, a partir das 11:30 no campo da Feira de Cerceda. Comenzará a esa hora. Hai 3 modalidades con 3 distancias diferentes dependendo das idades. En concreto, hai a categoría absoluta, que vai de 15 anos en adiante, que son 4,7 kilómetros. Hai a categoría media de 10 a 14 anos, que son 800 metros, e para os máis pequenos son 100 metros de 5 a 9 anos. Como decíamos, as inscripcións están abertas en ccnorte.com. Hai unha recollida de máis de alimentos non perecedoiros para o Banco de Alimentos do Concello de Cerceda. Está organizado polo propio Concello en colaboración ca OCR Cerceda de Álvaro Sánchez, que se encarga tamén de organizar a Poseidón Reis. E agora falamos de un servicio interesante, casi que necesario, como é o rexistro clave. O Concello de Cerceda dispón de unha oficina para o rexistro clave para acadar
este rexistro de número clave para interactuar cas diferentes administracións públicas. Esta oficina de rexistro clave que ten o Concello de Cerceda emite credenciais digitais para relacionarse electrónicamente coas administracións. A obtención desta identificación clave se realiza de xeito presencial nunha oficina do Concello, evitando así desplazamentos fora do mismo. Calquera persoa que así o desexe pode obter de xeito presencial e sin desplazarse fora da contorna a identificación clave necesaria para acceder aos servicios digitais de outras administracións. As acreditacións desta identidade faense a través dun empregado público que verifica a identidade mediante a presentación do DNI e o número de teléfono móvil donde chegará a mensaxe SMS de benvida a este sistema clave, que é un sistema que permite a identificación ante as administracións públicas para realizar trámites. Máis temas, o Concello de Cerceda reforza o programa de envellecemento activo para as persoas maiores a partir tamén do ano 2026. O Concello de Cerceda continúa co seu programa de envellecemento activo, unha iniciativa que ten como obxectivo mellorar a calidade de vida das persoas a medida que envellecen. Para iso, desenvolvense actividades como talleres de memoria, ximnasia de mantemento, formación en novas tecnoloxías, obradoiros, os xa tradicionais sábados de baile, así como a celebración de datas especiais como Antroido, Nadal ou comida da terceira edade. Tamén diferentes excursións culturais. A finalidade principal deste proxecto é promover a saúde física e emocional das persoas maiores, favorecendo a súa vida social e fortalecendo a súa autonomía. O Concello aposta así por unha estrategia integral que combina o exercicio físico, a promoción de hábitos de vida saudable, a atención á saúde mental e a participación social. A concelleira de Benestar Social, Catrina Queijo, destaca tamén a importancia deste tipo de iniciativas, afirmando que queren que a veciñanza maior de Cerceda se sinta activa, acompañada e parte da vida do municipio. O envellecemento pode e debe ser unha etapa chea de aprendizaxes, relacións sociais e benestar, e dende o Concello queren traballar para que eso sexa posible. Nese mesmo camiño, Cerceda colabora tamén co Sergas a través de 2 programas de especial interese para os veciños maiores, como é o programa Aloumiños, do que falaremos, e o programa Xanela Aberta á Familia. Son iniciativas que buscan acompañar a persoas, reforzar a saúde e mellorar o seu benestar día a día. En concreto, falamos da actividade Aloumiños, que se celebra todos os mércores. Se celebra Aloumiños todos os mércores no local social no edificio do Museo do Moucho, un espacio participativo para gozar en comunidade. En este caso, vai dirixido a persoas que queiran coñecer xente nova, participar en actividades e manterse activas. As actividades se fan segundo os intereses do grupo. Son de 9 da mañán a 10:30 no edificio do Museo do Moucho, de 9 da mañán a 10:30 todos os mércores. E tamén hai outra de 11 a 12:30 no local social de Xesteda, tamén os mércores. Se queren inscribirse ou ter máis información, poden chamar ao teléfono 698 137 821, 698 137 821. E dentro dese programa de envellecemento activo está tamén o servicio de terapia ocupacional que o Concello de Cerceda, en colaboración co Sergas, dispón dende primeiros de outubro. Un servicio de terapia ocupacional dirixido a reducir a soedade non desexada de persoas maiores. O programa chamase Queremos Escoitarte. Vai destinado, en principio, a veciños maiores de 80 anos e se están poñendo en contacto por teléfono principalmente dende o Concello con todos eles. Se alguén quere solicitar este servicio directamente, pode chamar o teléfono de Servicios Sociais, que é o 981 68 60 68, ou achegarse polas mañáns á Casa do Concello, á terceira planta, onde están as oficinas de Servicios Sociais. Cambiando totalmente de tema, falamos da ITV de turismos, porque se vostede quere pasar a ITV de seu coche, que sepa que pode facelo aquí en Cerceda, en concreto os días luns 19, martes 20 e mércores 21 do próximo mes de xaneiro. Se trata de vehículos lixeiros, de turismos. Se alguén quere, pois que sepa que serán os aparcamentos superiores do Parque Acuático en Cerceda os días 19, 20 e 21 de xaneiro, e poden pedir cita previa xa no teléfono 981 92 80 80, ou poden pedilo a través da súa páxina web www.sicitv.com.
Xa rematamos cas previsións do tempo para estes próximos días, porque a partir de hoxe venres a tendencia é de tempo seco pero frío. A probabilidade de precipitacións a partir de mañán e pasado será baixa, apenas haberá precipitacións, pode haber algún chubasco no tercio norte, canto máis o norte, que non nos afectaría prácticamente aquí a Cerceda. As temperaturas, eso sí, quedarán lixeiramente por debaixo da media nesta época e os ventos serán frouxos de compoñente norte ou nordés. Esos son os ventos predominantes para estes próximos días, que lle anunciamos xa que será tempo seco, soleado, pero frío. Pois con isto rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. O luns voltamos. Saúdos na radio, onde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión Manuel Eirís, e na redacción que lles falou Manuel Ángel Villa. Moi boas tardes. Adeus.